A empresa galega Eurovesa vai fabricar os novos vehículos espía para as Forzas Armadas. O contrato co Ministerio de Defensa contempla a compra dun 100 de unidades. Eurovesa vai duplicar a súa produción e o seu cadro de persoal. A Centola volve aos mercados. Estas son as primeiras capturas desta campaña. Os mellores exemplares alcanzaron case os 35 euros no Grove e prepárense porque a medida que se achega o Nadal os prezos vanse disparar. En este telexornal falaremos dun imprescindible nas casas do rural que non só resiste o paso do tempo, senón que está de moda. As cociñas de ferro. Algo foron cambiando, pero a esencia van ver que é a mesma. Boas noites. A industria galega avanza na fabricación dos novos vehículos estratéxicos para o Ministerio de Defensa. Trátase de 100 modelos de exploración e recoñecemento que inclúen as últimas tecnoloxías. Os primeiros prototipos sairán o ano que ven da planta de Eurovesa en Valga. A súa fabricación vai xerar 400 novos postos de traballo. No campo de probas de Eurovesa en Valga, a ministra quixo comprobar as características de alta mobilidade táctica que ofrecen os Bantac. A célebre plataforma fabricada en Valga vai ser a base dos novos vehículos Vert, que ofrecen esas mesmas vantaxes, pero integrando tecnoloxía que lles confire novas capacidades en exploración e recoñecemento do terreo. Levan sistemas de obtención de información, cámaras moi especiais, sistemas de radio, estación meteorolóxica, antenas satelitais, un vehículo moi complexo. Con eses sistemas que nós non fabricamos, pero que temos unha industria en España que sí fabrica ese tipo de sistemas tan sofisticados e nós temos que integrar todo eso no vehículo, na plataforma. Unha reunión en Valga, os responsables de Eurovesa e de Defensa perfilaron os detalles do contrato que se asinará nas próximas semanas e que inclúe a entrega dos primeiros prototipos o ano que ven e un 100 destes vehículos Vert nun prazo que remata en 2030. Quiero agradecer muy especialmente a Eurovesa, a todos los trabajadores, el esfuerzo, la dedicación que ponen y el compromiso del Ministerio de Defensa de seguir invirtiendo en defensa para crear empleo y para Galicia, desde luego, esto es una industria importantísima. Eurovesa prevé duplicar en 3 anos a súa capacidade industrial. E iso poría a empresa nunha situación xa como referente a nivel internacional e nacional dentro dos provedores do ámbito de seguridade e defensa. En 2029, esta empresa galega estará lista para fabricar 5.000 vehículos militares ao ano. Da política, se hoxe houbese eleccións, Alberto Núñez Feijóo podería gobernar en solitario, segundo unha enquisa que publica hoxe El Español. O líder do PP valeríalle con tela a abstención de Vox, porque os populares obterían 146 deputados, o mesmo que suman todos os partidos do actual bloque de investidura. Os socialistas baixan de 121 a eses 105. Vox pasaría de 33 a 56 escanos e Sumar retrocedería ata os 10 deputados. Podemos quedaría reducido a metade de 4 a 2. E o Bloque Nacionalista galego faríase con 2 escanos no Congreso, agora ten 1. Alberto Núñez Feijóo está convencido de que Sánchez non convoca eleccións porque sabe que as perdería. Es un gobierno acorralado por la justicia y noqueado por el Parlamento. A este gobierno los jueces le paran los pies y sus socios le atan las manos. El gobierno no convoca elecciones simplemente porque sabe que las pierde. José Luis Ábalos e Coldo García pídenlle ao xuíz presentarse como acusación particular na causa aberta contra a exmilitante socialista Leire Díez. O exministro e o seu asesor queren que se investigue se a coñecida como fontaneira do PSOE manobrou para modificar a súa liña de defensa en beneficio do partido. Sospeitan que Díez dirixiu unha operación de intelixencia paralela para prexudicalos e protexer a Pedro Sánchez. Aquí en Galicia, activado o plan Inungal ante o risco de inundacións polas chuvias que se esperan. Nas próximas horas, Iván, hai varias alertas por temporal nas costas da Coruña e Pontevedra. Así, prévese que as acumulacións de auga de chuvia podan chegar aos 40 litros por metro cadrado en 12 horas, por iso a Xunta vende a activar o plan Inungal, ese plan especial ante o risco de inundacións en Galicia na súa fase de pre-emerxencia. Ademais das abundantes chuvias, tamén se esperan ventos fortes e temporal no mar, especialmente nas provincias da Coruña e de Pontevedra. No litoral destas provincias, a alerta será laranxa, na terra o aviso será de cor amarelo. Esta situación adversa espérase que continúe ata o xoves, quedan suspendidas todas as actividades deportivas no mar. Ademais, as autoridades tamén lembran a importancia de actuar con precaución nos traballos marítimos e recomendan non achegarse á liña de costa.
Grazas, Iván. Precisamente están moi pendentes do ceo os alcaldes da comarca de Valdeorras. Temen que esas chuvias dos próximos días arrastren as cinzas dos incendios forestais e colapsen a subministración da auga. Onde primeiro o lume arrasou o terreo, agora a auga arrastra canta cinza quedou. Cada vez que chove de maneira fuerte ou brusca ou augas torrenciais, arrastra absolutamente todas as cinzas e todo eso vai ás nosas captacións e colapsan inmediatamente e nos vemos completamente indefensos. Os concellos máis afectados reclaman medidas urxentes. O Concello da Rúa está a sobrevivir por agora gracias ao esforzo absolutamente titánico que está a facer o fontanero municipal. Temos unha situación dramática que se está a ver máis ou menos amansada polo traballo que está a facer esta persoa e tamén por unhas condicións meteorolóxicas que até o de agora non están sendo todas adversas que todavía van ser. A Xunta propuxo unha reunión coa Confederación Hidrográfica Miño-Sil que responsabiliza a Administración Autonómica da xestión do monte. A Confederación Hidrográfica non ten absolutamente ningún cometido no monte, que resulta que supón aproximadamente o 97% da superficie queimada. O Goberno Central defende que levan actuando nas zonas da súa competencia dende setembro. Os concellos afectados piden que se deixen de lado loitas partidistas e advirten que de non solucionarse terán serios problemas de abastecemento. Os pacientes estarán representados no Comité Asesor de Cribados que se vai poñer en marcha en Galicia. O conselleiro de Sanidade sinalou que este comité permitirá compartir información e tomar decisións para mellorar os programas de detección temperá do cancro. Antonio Gómez Caamaño fixo este anuncio tras reunirse ca Asociación Española contra o Cancro en Galicia. Queremos avanzar con un Consello Asesor de Cribados, en el que, por supuesto, están representadas asociaciones de pacientes, aparte de clínicos y aparte de administraciones sanitarias, para seguir monitorizando esto con rigor y seriedad. De momento non haberá moción de censura en Manzaneda. O xuiz confirma a súa suspensión. O PP e os dous exconcelleiros do PSOE terán que presentala de novo se queren censurar o alcalde socialista Amable Fernández. O proceso paralizouse por un defecto de forma. Dúas das persoas que presentaron a moción non compareceron para autentificar as súas sinaturas ante o secretario. Pouca e cara, así comeza a campaña da centola. Hoxe chegaron á lonxa os primeiros exemplares. Os mellores saíron a 34 euros o kilo. O ano pasado acadaran os 27. Calidad boa. Na nosa ría, a verdade é que eso non hai dúda. Ese por hora pouca, pero de moi boa calidad. Comezou a campaña da centola. Na Ría de Arousa as primeiras capturas destacan pola súa calidade, aínda que non tanto pola cantidade. Foi unha primeira xornada de levantar os miños e recoller os primeiros exemplares. Axudaron as condicións do mar. O tempo tal como está, pois, efectivamente, que o mar ao ter un pouquiño de xogo, de haber o que se dice mar de fondo, pois, para o centolo é unha cousa que nos favorece un montón. Perfectas, hoxe están perfectas para o centolo. Ten un pouco de revolvedura o mar, móvense, entonces mallan, pero bueno, eso, tiña que vir máis femias. As femias páganse mellor que os machos, por iso son os exemplares máis prezados. A centola ten nas próximas semanas o seu principal mercado, coa proximidade do Nadal. Cada embarcación pode recoller un máximo de 35 kilos, máis outros 35 por cada tripulante a bordo. Tras as primeiras capturas, os mariñeiros son optimistas. Penso que ben. Eu penso que, inda que a femia non se ve, está aí, a de chegar. Creo que non vai ser mala, pero algúns puntos onde tiña que dar máis centolo, a verdade é que está un pouco escaso. O que non vai axudar nos vindeiros días é o tempo. Coas borrascas que se prevén, os mariñeiros pouco van poder traballar. E desde hoxe, as galiñas e outras aves de curral non poden estar ao aire libre nas consideradas áreas de risco por gripe aviar. No caso de Galicia, son 40 concellos. A medida do Ministerio busca evitar o contacto das galiñas con aves silvestres, xa que comeza a época de migración pola península. Tamén queda prohibido que as galiñas beban auga de depósitos ou fontes. Os expertos creen que a alerta baixará en 2 ou 3 semanas, pero xa hai temor a que se produza unha escalada importante no prezo dos ovos. O Goberno di que estará vigilante. Llamo a la serenidad al respecto, a hacer un seguimiento y desde luego lo que estaremos muy vigilantes para que nadie aproveche una situación de este carácter para llevar a cabo ningún tipo de acción especulativa. Pero ya digo que tranquilidad. A Comisión Europea trata de aprobar os presupostos e necesita o apoio do Parlamento Comunitario. Ursula von der Leyen ofrece cambios para asegurar eses votos dos eurodeputados. Bruxelas, María Calvo.
Sí, a presidenta da Comisión enviou unha carta ás presidentas do Parlamento e do Consello Europeo con varias concesións clave, máis protagonismo para as autoridades regionais e locais, garantías de que os investimentos chegarán a todas as rexións e o compromiso de manter intacta a política agraria común. Von der Leyen busca así ese apoio dos grupos parlamentarios que critican o Plan Orzamentario 2028-2034 por concentrar demasiado poder en Bruxelas e restar influencia ás rexións e á propia Eurocámara. O Parlamento decidirá este mércores se acepta as modificacións. Quedamos en Bruxelas, neste caso por un asunto doméstico que afecta aos mozos belgas. O goberno ofrece un salario de 2.000 euros para os que se inscriban no novo servizo militar voluntario, María. Sí, o servizo militar en Bélxica non é obrigatorio dende 1993, pero o goberno quere reforzar o seu exército con novos recrutamentos. Así, os mozos e as mozas de 17 anos que cumpren a maioría de idade o ano que ven xa están recibindo cartas do Ministerio. Convídanos a participar nun servizo militar dun ano cun soldo de 2.000 euros ao mes en postos de vixilancia nas forzas terrestres, aéreas ou navais. O goberno belga conta con que se sumen a este servizo militar 500 efectivos en 2026 e 1.000 en 2027. O expresidente francés Nicolas Sarkozy saiu de prisión tras 20 días. A xustiza francesa deixouno en liberdade provisional ata que se resolva o seu recurso de apelación. Considera que non existe risco de fuxida e permítelle a Sarkozy cumplir a condena en arresto domiciliario e cun brazalete electrónico, pero limítalle as visitas e impídelle sair do país. Nicolas Sarkozy foi condenado a 5 anos de prisión por asociación ilícita no caso de financiamento ilegal da súa campaña presidencial de 2007 por parte do réxime libio de Muammar al-Gaddafi. Aquí en Galicia, un ancián morreu este luns nun depósito de auga de Sober. A Garda Civil investiga, Andrea, se se tratou dun accidente. Si, efectivamente, foron os propios familiares do falecido que atoparon o cadáver deste home a primeira hora desta tarde, cando comezaron a notar a ausencia na casa. Este home, o falecido, é un veciño da parroquia de Brosmos, do lugar de San Mil, que desapareceu esta tarde cando se trasladaba de cara ao depósito municipal da Traída, presuntamente porque hai problemas coa auga na contorna. Agora, como ben dís, a Garda Civil investiga as causas do accidente e tamén esta tarde contra as 7 os bombeiros rescataban o corpo do home que ten máis de 80 anos para realizarlle autopsia. Grazas, Andrea. 3 coches que circulaban en sentido contrario provocaron 2 accidentes nas últimas horas nas estradas galegas. Por sorte, ningún dos accidentes deixou vítimas mortais. Nesta peaxe da P9 no Concello de Teo, a Garda Civil detiña unha muller que percorrera decenas de kilómetros en sentido contrario pola autoestrada. Pasaba algo das 2:30 da mañá e varios condutores xa alertaran o teléfono de emerxencias da presenza dun coche que circulaba cara a Santiago polos carrís de dirección a Pontevedra. Segundo fontes da Garda Civil, a muller, que é veciña de Vilagarcía, deu positivo nunha proba de alcolemia. Horas antes, outro coche que tamén ia en sentido contrario ocasionaba este choque frontal na AG55. Foi no concello de Cabana de Bergantiños, na parroquia de Nantón. Unha persoa quedou ferida. Precisamente, a persoa do guindastre que retirou os 2 vehículos é un ointe habitual da Radio Galega e informaba do sucedido en directo. Señora Kamikaze, a ver, é unha señora de 78 anos, eu creo que na salida da golada, ela, en vez de, bueno, efectivamente, coller as rotondas para coller tapos, coller a salida, entendes? Pero foi un impacto impresionante. Cando chegaron ao lugar, os bombeiros de Bergantiños comprobaron que unha das persoas era incapaz de sair, polo que a retiraron por outra das portas do vehículo. Os coches mal para nada. Pero os coches estaban distanciados un do outro máis de 100 metros, máis de 100 metros. O impacto foi moi fuerte. Pero eu creo que non sabía nin... No, claro, tivo que ser eso, froito dun despiste de que a noite tampouco acompaña. En a autovía do Noroeste, na A6, un condutor que circulaba en sentido contrario bateu contra outro vehículo en Guitiriz. O coche avanzaba en sentido Lugo e bateu cun microbús no que ía unha vintena de pasaxeiros. Por sorte, o chofer do bus puido esquivar parte do impacto.
Seguimos nas nosas estradas. Un coche emborcou este mediodía na G56, a autovía que une Santiago e Noia. O sinistro produciuse nun dos enlaces de saída cara á capital galega. Ocorreu pouco antes das 3 da tarde. Malia quedar boca abaixo, a condutora non sufriu feridas. Descoñécense os motivos do accidente, aínda que as primeiras hipóteses apuntan a que puido estar relacionado ca chuvia. Unha pensión de Vigo anunciou o seu peche. Moitos dos seus inquilinos son persoas con baixos recursos e non atopan alternativa. Os alugueiros están moi caros e ninguén lles facilita aval para entrar nunha nova vivenda. Eusebio, Manuel e Marcos teñen cada en súa historia, pero os tres comparten casa e preocupación. O seu fogar pecha e han de buscar alternativa. Manuel chega cunha listaxe de pisos en alugueiro. Ahora voy a llamar. El piso completo vale 750. Ahora, el problema es eso. O problema é que os alugueiros son altos e que os que poderían pagar tal vez un piso entre varios exixen aval ou fianza. Por iso piden que algunha administración lles facilite ese trámite. Ahí nos veríamos nosotros mucho más arropados y podríamos conseguir algo entre todos. Pero si no, yo creo que nos vemos en la calle. Somos personas ya un poco mayores y eso también influye, ¿no? Es decir, tenemos un sueldo fijo, por ejemplo, yo tengo una pensión, pero eso no es suficiente. Na pensión viven 21 homes, pechará a final de ano. No he faltado nunca al pago, siempre me adelanto un mes, porque puedo. Y eso que cobro 771 euros, o sea que no me niego a pagar. Para demostralo, Manuel ten outro papel na man, unha carta de boa conduta e pagamento puntual da pensión. Espera que lle abra unha nova porta. Falamos agora dun elemento case imprescindible nas casas do rural, as cociñas de leña ou tamén coñecidas como a cociña económica. Pero non vayan pensar que son cousa do pasado porque, segundo os vendedores, estas cociñas nunca deixaron de venderse e ata volven estar de moda. É unha das cociñas máis modernas que temos. Que busca a xente cando ven mercar unha cociña de leña? Pois, por un lado, que sea eficiente e por outro lado tamén que sea bonita, que quede ben cos tempos modernos, que non desentone. Moitos se teñen modernizado as cociñas de leña, tamén coñecidas como económicas. Os vendedores din que se seguen mercando porque nunca pasaron de moda. Sí, cada vez máis, porque ao final tendemos sempre o ecolóxico e a cociña de leña nunca deixou de selo e vai no ser sempre. A cociña económica nunca se deixou de vender. É un artículo que véndese desde xaneiro a decembro. Modernizáronse moitísimo, sobre todo o tema dos amarres, a placa tamén, é dicir, as placas antes eran máis de ferro, agora son o acero inoxidable, ou vitrocerámica tamén. E cales son as súas vantaxes? Con leña quentamos a estancia onde estamos, quentamos a cociña para facer a comida, e unha opción que non é en todas as cociñas, pero a opción de facer a calefactora, co que podemos quentar os radiadores de toda a vivenda, ten todas as ventaxas, encima a nivel económico, solo leva leña, non consume gas, non consume enerxía. E teñen pouco mantemento, tan só hai que acordarse de retirarlles a cinza que se acumula. Ademais, teñen algo de nostálxico cando lembramos esas comidas da avoa que facía na cociña de leña. E hoxe soubemos da morte de Clive Arundel, o actor que todos coñecemos por protagonizar o anuncio da lotaría de Nadal entre os anos 98 e 2005, o calvo da lotería. Trascendeu hoxe dun xeito un tanto particular. Deu a noticia un loteiro dunha vila de Murcia que, polo visto, recibiu unha carta dun amigo do actor comunicándolle esa morte. Segundo esta información, levaría morto desde 2024. Non sabemos se faría testamento, pero aquí en Galicia somos ben previsores a hora de deixar escritas as nosas últimas vontades. Nunca tantos testamentos se fixeran como ano que levamos de 2025. Os galegos témolo claro. Testamento sí que hai que hacerlo porque te facilita muchos problemas posteriores. No que vai de anos, notarios de Galicia autorizaron case 28.000 testamentos, a cifra máis alta contabilizada nun primeiro trimestre do ano. Facer testamento non va asociado solamente á idea da morte, senón á idea de deixar ordenada a sucesión para de cara ao futuro. O trámite é sinxelo, só hai que ter máis de 14 anos para acudir co DNI ante un notario que se encargará de recoller as últimas vontades. Ya pagué incluso los impuestos, para que ellos no tengan que pagar nada. Cuando lo reciban, que lo reciban íntegro. O testamento teño feito, pero de poucas cousas que teño. Non son únicamente bens materiais o que legamos, tamén hai disposición sobre a custodia dos fillos menores e cada vez máis de mascotas.
Tamén aumentan os testamentos dixitais. Hasta onde queren que sigan as redes sociales, os perfiles, de que manera esa persona pode xestionar ese patrimonio, hai incluso patrimonio digital, non? Unhas disposicións que poden actualizarse en calquera momento da vida. Tomar la decisión simplemente. Es que hay que hacerlo, porque luego después, aunque yo solo tengo una hija, pero nunca se sabe lo que puede pasar. E que poden evitar moitos problemas no futuro. O primeiro Museo da Cervexa de Galicia está no concello ourensán de Petín. Ali vive Javier López García, coñecido como Parra, que leva medio século coleccionando botellas de cervexa e tenas de todo o mundo, desde Xapón ata Zambia. Agora a súa colección supera as 14.000 unidades. Este é o pequeno Gran Museo da Cervexa de Javier, máis coñecido como Parra, en Petín. Aquí na súa corte do Macho ten 9.000 botellas expostas e con 14.000 pezas, a súa é a primeira colección de Galicia e a terceira de España. Tenho un orgullo porque é a única que está exposta en España. As outras teñen en caixas, como eu teño 5.000 botellas en caixas, e que hai 9.000 simplemente. Todos son botellas de edicións especiais e tenas de 98 países. A súa afección pola colección de cervexas comezou hai 50 anos. Claro, eu traballei sempre en hostelería e, aparte, fui un distribuidor de varias marcas de cervezas españolas e tal. Eu empecé así de cachondeo, pero últimamente traballo nunha empresa de pizarra cargando camións para todo o mundo. Camións, bueno, contenedores e eso. É que che traían de regalo, pues, sobre todo os alemanes de cervexas. E así empecé. Eu, se podo, non compro ningún. Eu cambios igual cos cromos. De Estrella Galicia tenas todas, pero tamén ten cervexas para el moi especiais como as de Xapón, o Congo, Zambia ou Cuba. Los suaves. E di que aínda ten moitas que quere conseguir. Hai unha moi especial que eu creo que va a conseguir, que é de Laza, das formigas, a máis vina e a máis preciosa. Ata o seu Museo de Petín di que se achegan persoas de todo o mundo para coñecer o seu particular santuario da cervexa. A Coruña é unha das cidades galegas que máis está a apostar pola bicicleta como alternativa de mobilidade urbana. Con todo, ciclistas e peóns queixanse do mal uso que algunhas persoas fan da bici e tamén dos patinetes. Reclaman formación para garantir unha mobilidade segura. Unha rede de carrís bici de 60 km en máis de 65 estacións que conectan barrios. Só o Servizo Municipal Bici Coruña conta con máis de 15.000 usuarios na cidade. Teño unha boa experiencia utilizando a bicicleta aquí na Coruña. A rede de carrís bici se está aumentando. Restaurador de bicicletas, Joao leva anos atendendo unha clientela usuaria das dúas rodas. Hai máis xente con bicis, con vehículos. En general, con patinetes, con motos, con todo tipo de vehículo individual. A ordenanza municipal, aprobada recentemente polo Concello, establece prioridades á hora de circular na vía urbana. O seu incumprimento é a principal queixa dos ciclistas. Yo voy por el carril bici y me encuentro ciclistas y peatones de frente. A las 7 de la mañana, gente sin luces. Sí, se respeta, más o menos, sí. Los peatones a veces no mucho, pero sí. Para quen se move a pé pola cidade, o lamento é os patinetes quizás é o máis perigoso. A veces é complicado, sobre todo cas bicis e cos patinetes. E os eléctricos, que hai veces que suben as aceras. Ciclistas e peóns reclaman maior formación en educación vial para garantir unha mobilidade segura. A Deputación de Ourense entregoulle esta tarde o Premio Ourensanía 2025 ao doutor Rafael López López, xefe do Servizo de Oncoloxía do Complexo Hospitalario de Santiago. Natural de Vilamartín de Valdeorras, Rafael López é un dos investigadores máis reputados de España sobre o cancro. No seu discurso instou a investir todos os recursos posibles na ciencia e reivindicou a esencia ourensá da súa orixe en todos os logros da súa dilatada carreira como oncólogo. Cada avance contra o cancro, cada investigación, cada logro leva consigo o orgullo de representar esta provincia. En Vilamartín de Valdeorras aprendín o valor do esforzo cos meus pais, Manolo e Tina. Aprendín que a terra dá froitos si se cuida, si se respeta, si se ama. Chegou o gran día. Land Rover estrea a súa nova programación. Roberto Vilar abre unha nova etapa neste programa que leva facendo historia na TVG desde 2009. Chega con novidades, entre elas Xurxo Carreño, que se une ao equipo. A partir de hoxe, Land Rover My Show de luns a venres a partir das 10 menos cuarto. Non o perdan, ata mañá. Roberto Vilar.